Disparada a incidencia do COVID no Barbanza, a Ribeira e Boiro pasan xa dos 400 infectados cada un, con 419 e 416 respectivamente. Tamén preocupa a escalada en Rianxo e na Pobra, ambos por riba dos 150 positivos, polo que en algúns casos xa optaron por suspender ou reorganizar as actividades previstas para estes días. Os parámetros de incidencia e de positividade están completamente disparados. No Barbanza xa non sei o número de casos, pero estamos por riba de 600, 700, incluso máis, non? Casos saíron por fin medidas que estamos esperando do Concello. Non é que chegamos a anular nada porque ni tan siquiera chegamos a publicitalo, non? Tivemos algunha actividade organizada para fin de ano que finalmente xa descartamos completamente. Polo de agora vamos a paralizar tamén as actividades do Nadal Móvil que estaban previstas. Aí non é que sexan grandes aglomeracións, pero sí que hai consumo do chocolate que se lles ofrece aos nenos e as nenas, hai proximidade. En principio vamos a anulalo polo menos estes días, porque aparte está coincidindo con mal tempo, e vamos a anulalo. Noia ascende tamén ata os 287 positivos, liderando o ranking da comarca, na que todos os concellos rexistran subas con respecto á pasada xornada. Muros ascende ata os 179 e Porto do Son a 158. Polo que respecta a Outes, suma xa 59 positivos, mentras que Lousame queda con 42.